Me teño que agradecer a miña presentadora Paula a súa amabilidade por terme invitado e agora esta presentación que, sin dúbida, está moi por riba das miñas, dos meus merecimentos. Non? único que, que teño que decir a este respecto é que son unha traballadora honrada da, da historia xunto en este tema con Serrana Real. Que todas as miñas intervencións dos últimos anos son un certo modo, unha forma de recoñecemento a esta muller que morreu moi nova e que foi que conmigo emprendeu a historia de Galicia da etapa moderna desde o punto de vista feminino. Non é que a desconoceramos, pero sí que nos intentamos facer unha visión un tanto diferente da que era predominante. ¿no? Por tanto, moitísimas gracias por terme invitado aquí, moitas gracias pola presentación e eh, o que vou a facer agora é tratar de sintetizar eh, algo que aunque temos bastante pechado, porque son terreos que temos ben investigados, sempre hai moitas cousas abertas. Eh, os historiadores da época moderna temos un problema, por exemplo, co século XVI, que é un século escuro e difícil en donde a documentación sobre isto, fundamentalmente sobre este tema, prácticamente non nos deixe decir nada, porque do século XVI o que temos é máis normas e textos preventivos que logo realidades coas que poder contrastar o que foi o auténtico comportamento en este tema das galegas da Idade Moderna. En cambio, para os séculos XVII e XVIII e sempre nos, en Historia Moderna, chegamos ata 1860 porque non hai nada que permita decir que hai un cambio fora das estructuras políticas no que atinxe a sociedade e os comportamentos demográficos, para eses outros tempos nos temos unha abundantísima información. Sobre todo, moito traballo feito porque, aunque O título é moi prometedor, podemos pensar, podemos pensar que vou a falar de desexos, vou a falar máis de realidades que de outra cousa, porque, eh, se si ben é certo que sabemos moitas cousas, esas cousas proceden fun, fun, fundamentalmente, aunque non exclusivamente, da historia demográfica. A historia demográfica dá nos datos absolutamente imprescindibles para contrastar o que era a realidade do comportamento sexual, tanto, digamos, que dentro do, do canle do matrimonio, como fora do matrimonio. No? Pero a outra parte, a parte da imaxen, do soño, do desexo, da percepción puramente intelectual do, do sexo, aí sí que é verdade que en Galicia temos un severo problema, pero un problema irresoluble, como en todos os outros territorios do norte peninsular, o cual afecta o norte de Portugal a todo o País Vasco, que é unha imenso analfabetismo femenino ata moi tarde, En 1860, o analfabetismo femenino en Galicia supera o 94% do total das mulleres, o cual significa que casi non temos textos, bueno, sen caro, non temos textos escritos por mulleres na edade moderna, eh, o cual nos remite necesariamente a textos escritos por homens. E en este tema eh, non hai pronunciamentos específicos salvo por parte do clero ou dos autoridades que tuveron que previr eh, ou reprimir Eh, feitos relacionados co sexo. Por lo tanto, digamos que temos moitísima información, pero si sí queremos información fría ou máis ben estadística. Por lo tanto, houve a tratar de darlle unha versión humana ao que é estadística pura, porque nos vamos a engañar. ¿no? Ben, eh, para empezar, hai que acordarse aquí de algo que é un tópico totalmente asentado eh, que resulta moi difícil incluso hoxendía explicar nas aulas universitarias que o tópico non responde para nada a realidade e que por suposto non é exclusivo das galegas que é ese tópico de unha moralidade difusa eh, que eh, se aplicaba en xera a las mulleres galegas na edade moderna e non solamente as galegas, sino cántabras asturianas vascas o das vascas estaba menos claro teñen fama de ser máis honradas pero que é un tópico que se asenta na literatura do barroco é que unha Eh, fundamentalmente nos literatos da etapa barroca, eh, hai unha figura que se reitera sistemáticamente que é a da galega de escasa moralidade. Este tópico eh, por alguna razón consolidase de forma que está amplamente extendido porque as fontes literarias o problema que teñen é que non morren nunca. De modo que, de cada vez que leemos a Lope de Vega, Cervantes, Quevedo, entre outros autores topamos ese tópico da galega dada a promiscuidade. Entón, digamos que quero empezar precisamente por aquí, porque eh, xusto, eh, cando non podemos ter datos para o século da Zasete, podemos estar en condicións de afirmar ou desmentir este tópico. Entón, vayamos ás fontes literarias. Bueno, decir fontes literarias é unha inexactitud en sí mesmo. A literatura é o que é, é creación e non é unha fonte. Será un complemento ou unha maneira de percibir unha realidade, pero non ten por que ser o literato o quen reflite a a realidade. A literatura de do barroco redáctase fundamentalmente en Madrid, é a literatura cortesana. De tal forma que a percepción que se ten das galegas é unha percepción que procede dos oficios que as galegas ocupan en Madrid no século XVII. E fundamentalmente o que se dedican é traballan nos mesóns e nas ventas. E, e traballan en traballos de forza ou no servicio doméstico máis básico. É dicir, non, ni siquiera como cociñeiras ou servicio doméstico cualificado, senón, un servicio doméstico non cualificado. De forma que a facilidade con que estas mozas que iban sin contexto familiar a Madrid, a facilidade que tiñan para caer na marginalidade, da marginalidade, no pequeno hurto, furto roubo, e de aí a prostitución era relativamente fácil. Por lo tanto, tratase de unha minoría que é a que ven que vedo o Lope de Vega cando van a unha taberna ou unha venta. No? E de aí sacan algo que logo incorporan a literatura. Bueno, Incorporou tamén Cervantes, pero por que incorporan? Porque é unha figura Eh, como tantísimas outras, que ten éxito. Eh, como estamos fartos de saberlo, que hai sempre, eh, digamos, que nos chistes e nos refranes facemos referencia a, a grupos ou a lugares que, de repente, convírtense en motivo de chanza e teñen éxito. E, como teñen éxito, eso repite, repítese e repítese. E iso que sucede ca a literatura do barroco, que repite un tópico, porque no teatro de Lope de Vega ou de calquera outro autor, de cada vez que salía unha galega Eh, nunha situación a xente ríese pois xa que se ríe, eu repito isto entón ese, eh, ese tópico arraiga por aí pero ollo, eh, hai moitísimos artigos escritos sobre isto as galegas na literatura barroca bueno, é unha tontería E por que digo que é unha tontería? Porque entón teníamos que falar as irlandesas na literatura barroca, as vascas na literatura barroca, as asturianas na literatura barroca. É dicir, na literatura barroca, todas as mulleres foráneas, a forasteira, a que ven de fora, é sempre tendendo a prostituta. É promiscua e deitase con facilidade con calquera. Moitísimo máis graves que o das galegas falabase das irlandesas e é un problema de prexuicio, non é outra cousa. Por tanto, aquí temos un tópico arraigado. Pero o problema non é o tópico, o problema é que arraigue porque ten éxito. E isto consolidase eh, fora daqui no teatro portugués, por exemplo, do século XVIII. Eh, que sucede o mismo, de que coñecen eles as galegas de Lisboa ou Porto, de que se dedican a oficios sin cualificación en donde caer na marginalidade e na prostitución ocasional ou, ou, ou permanente era relativamente fácil. E entón, desde novo, topamos con que é fácil ridiculizar a este tipo de mulleres, pero, ollo, sucede o mismo con todas as foráneas que estaban en Lisboa. Por tanto, isto é unha algo absolutamente permanente en todas as sociedades urbanas da Edade Moderna. E se queremos, ata hoxe. É dicir, sempre o que vende fora ten un comportamento moral promisco. E nós, en cambio, somos eh, eh, os que temos o comportamento moral correcto. Entón, aquí é como nos deixan as cousas a literatura, literatura do barroco. Isto, sin embargo, modificase eh, ao longo do século XVII. Porque hai que eh, todos os que teñen feito fincapé, eh, moitos historiadores que falaron deste tema, Co, considerando que isto era unha realidade, non caeron na conta de que na literatura do século XVII empeza a ver tamén unha imaxe da galega positivamente, e por outra banda habería unha contradición. Se era tan promiscua e tan dada a, a a digamos que a divertimentos eh eh fora da moral convencional, por que as contrataban con tanta facilidade para o servicio doméstico? E sobre todo como é que contrataban de nodrizas dos nenos? O sea, se eran promiscuas sexualmente e moralmente e reprobables como é que as contrataban. Entón, esta contradición ponnos ante o feito de que había unha diferencia moi notable entre o que a literatura decía e a realidade práctica. E, por outra banda, algún autor empeza a introducir unha percepción nova, é o caso de Tirso de Molina, que, eh, sobre todo, Mari Hernández la Callega, pero en outras en outras obras vai metendo unha nova visión eh, que se corresponde con outro tópico a galega, traballadora, cantarina, alegre servicial, etcétera, etcétera, outro tópico fin ao cabo, pero en calquer caso menos negativo. En o século XVIII, eh, os galegos residentes na corte, como Feijó ou Sarmiento, colaboran á reivindicación da galega como muller traballadora e que para nada se mestura coa coa prostitución e, e que ten un comportamento moral intachable, porque, que acordarse que un deles, Sarmiento sobre todo, pensaba, das portuguesas exactamente, o mismo que Quevedo pensaba das galegas, e consideraba que todas as portuguesas eran promiscuas, de tal forma que todo aquel que iba a Portugal acababa tendo algún problema, eh, alguna enfermidade de, de contagio sexual, porque o, o deitarse con unha portuguesa xa se sabía. E iso dio o padre Sarmiento. Eh, por lo tanto, digamos que era un tópico sempre contra o forano. Ben, isto temos, por lo tanto, unha imaxe da galega mmm, con unha, unha moralidade, digamos que, aberta. E ora vamos a digamos, galegas es senlleiras que, en certo modo, colaboran a este, a este tópico. No? Por unha parte, María Pita. María Pita, todo, eh, eh a lembramos como a, a, defensora da Coruña, bueno, esta señora defensora da Coruña foi, polas razóns que foi, e era unha muller de unha vida moi peculiar. E unha das seus primeiros problemas que a xusticia, en 1595, encarcelada por amancebamento. O sea, aparte de que se casou 4 ou cinco veces, se foi sospeitosa de matar o marido, a tres dos maridos. O sea, esta era unha muller de armas tomar, morre con 96 anos, e non me lembro mal, a biografía dela é moi fácil de reconstruir, porque entre ela mesma deixou unha imaxe falsa de si sí mesma a través das autobiografías que ela escribe. Pero ponnos ante un feito de que eh, eh, autorreivindícase eh, a partir de un comportamento que para aquel momento logo veremos se si era normal ou non era normal porque os casos de amancebamento que era 1595 1600 eran francamente numerosos e por, por unha razón bastante básica e é que non estaba nada clara a doctrina sobre o matrimonio a pesar de que o concilio de Trento xa deixara clara en 1563 pero a práctica para a xente seguía sendo algo bastante irregular no outro extremo digamos que cronolóxicamente podríamos ir a Emilia Pardo Bazán non? muller libre. Desde ese punto de vista, entonces teníamos entre María Pita e Emilia Pardo Bazán un arco de mulleres das que realmente temos moi poucos datos, ¿no? Eh, e vou mencionar solamente algunhas que escribiron e unha delas foi Armando Pai Isla, María Francisca de Isla, que é unha cursi total e absoluta. O sea, un, en, vamos a unha a, a una percepción da vida íntima eh da que solamente fala da rura do seu marido e do problema da maternidade. Non se mete para nada en outras consideracións. Cando, pola contra, o seu irmão, o Isla, era bastante libre a hora de escribir e nas cartas dela era bastante máis atrevido do que ela era. ¿no? E a outra era María Antonia Pereira do Campo, que en estos momentos está reaberto o proceso de beatificación e é un caso tremendo, porque aparte de que eh, se casa embarazada, que tuvera unha relación cun home casado, que escapa dúas veces da casa por dúas relacións, eh, que ten logo é eh, foi sospeitosa sistemáticamente manter unha relación extramatrimonial e agora está a camiño dos altares. Bueno, esa déixanos a súa autobiografía e lévanos a un caso moi extraño porque é un caso claro, claro de racetamento do sexo. O sea, un, un a percepción que ten ela é totalmente negativa, pero un cambio na súa vida está claro que ata un determinado momento eh, eh, ela ten un comportamento e dentro do matrimonio ese comportamento non nos sigue. Por la sencilla razón de que é un matrimonio amañado e non se entende co seu marido. Pero, digamos que nas súas relacións personales, ela sí que era unha, unha muller bastante libre. Fora desto, nós agora temos que reconstruir a realidade. E ora, vamos a meternos en eh, un camiño un pouco máis complicado porque isto, digamos, que sería o perceptible a través de fontes de carácter narrativo e ora vamos a ver eh, cal é o comportamento tratando de escapar das fontes narrativas, precisamente. E por iso antes decía que é absolutamente imprescindible tirar do que sabemos da historia demográfica, que é moito, eu creo que é o territorio de mellor coñecido desde fai anos de Galicia, porque o comportamento demográfico de Galicia eh, ten sido moi estudiado desde os anos 60, porque é moi interesante, moi, moi interesante o feito de ser estructuralmente emigrante desde o século XVI, dalle o comportamento galego unha peculiaridade bastante notable, Por outra banda, temos abundancia de fontes gracias aos arquivos parroquiales e logo, por suposto, temos que tirar da historia social. A demografía pura está moi ben como elemento de referencia, pero logo hai que darlle unha interpretación social. E isto todo se mestura no que vou a tratar de, eh, de sintetizar a partir de agora, que procede de moitísimos traballos, algún deles teño que citalo necesariamente por honra de profesional, Pejerto Saavedra, os seus traballos sobre historia social, ou a vida cotiá, o que foi meu discípulo Isidro Duber, unha tese de doutoramento sobre a historia da familia en Galicia, a propia Serrana Real, que fixo comigo unha tesis magnífica que se titula Muller e Vida Económica na Galicia do Antigo Régimen, en donde nos deixa eh, unha percepción magnífica sobre o que é o comportamento social e eh, económico eh, desde todos os puntos de vista das mulleres solas, non solamente as mulleres casadas eh, que tiñan os maridos fora, sino as moitísimas viúvas e solteiras cabezas de casa que configuran o modelo especificamente galego, e moitísimas outras colaboracións nas que quero soñar unha especialmente que é a de Raquel Iglesias Estepa que ten un libro precioso sobre a criminalidade en Galicia porque non esquezamos hai unha parte de represión eh, dos comportamentos sexuais que é absolutamente preciso falar dela cosa que farei e que anque a tiñamos estudiada por, desde o punto de vista da conflictividade religiosa e da conflictividade civil A, a, a visión de Raquel Iglesias Estepa a partir da criminalidade, en tanto en cuanto determinados comportamentos eh, relacionados co sexo poden acabar en un problema criminal, é o caso da violación, por exemplo, eh, a tese de doutoramento desta de rapaza, digo de, de rapaza porque é moi, francamente moi nova, donos unha perspectiva complementaria, moi interesante do que xa sabíamos. Non? Ben, eh, decía unha fama de certa promiscuidade das galegas. Ben, as galegas emigrantes é de donde sale a imaxe de promiscuidade. Pero as galegas emigrantes, eh, primeiro, non son unha rareza estadística, pero nunca saberemos cantas galegas emigraban. Eso é imposible, porque as fontes non nos van a dar nunca ese dato. Eh, así como podemos calcular os homes que emigraban estacionalmente a Castela a Sega, eh, polianualmente a Andalucía a traballos ou ben nos portos ou ben na agricultura a, a Lisboa tamén polianualmente podemos calcular cantos marcharon a América no caso das mulleres as fontes non nos permiten ver prácticamente nada o padre Sarmiento di en un determinado momento que un tercio de todos os emigrantes galegos que iban cada ano a traballar a Madrid e a Castel eran mulleres diu el pero non hai ningún fundamento estatístico para poder pensar que tibera razón ou que na tibera, non hai forma de, de, de contrastarlo. Pero sí que é absolutamente fundamental, a hora de falar do tema do que estamos falando, ver cal é o mapa da emigración masculina, porque, como agora veremos, a, a de casar ou non está totalmente supeditada a un mercado matrimonial que, a súa vez, dependía da abundancia ou escasez de homes por zonas e por tempos. Este mapa, aunque é un mapa tardío, vese perfectamente marcado en oscuro as zonas que tiñan un gravísimo problema de emigración estructural. É dicir, en esas áreas moi marcadas en negro, que se corresponden coa costa norte de Galicia, con toda a área occidental e que algúns territorios da provincia de Ourense eh, tiñan unha emigración masculina en edade de reproducción eh, terriblemente alta. É es as zonas que están aí comprendidas son de homes de entre edad a 6 e 24 anos, entre 24 anos e 40. Por lo tanto, digamos que en edade matrimonial, forza laboral, pero tamén forza biolóxica. Eh, nos casos máis escuros, os que a ausencia masculina supera o 40% do total dos homes. Por cada, es decir, por cada 100 mulleres había uns 60 homes. Isto implica necesariamente que había de, querámoslo no un celibato definitivo femenino enorme. Pero volverei logo sobre isto. Este mapa, o que nos marque, clarísimas diferencias. É un mapa que teríamos que tenerlo na cabeza para poder explicar logo por que unhas zonas se comportan de unha maneira e outras de outra completamente diferente. Anqui en general, digamos que logo trataremos de definir un comportamento global. No? Nas áreas en donde hai, están directamente en blanco ou puntiños espallados non é que non houbera emigración, pero é unha emigración moitísimo menos densa que nas outras áreas, e son don, zonas onde predominan as migracións de carácter estacional, é dicir, de ida e volta. Van a Castela, volven durante tres meses ou así, pero as zonas máis escuras son as que teñen ou ben de emigración definitiva, ou ben emigración polianual eh, por varios anos a Andalucía ou a Portugal. Digamos que é o modelo de toda a Galicia occidental, e que teña un efecto radical, sobre o comportamento demográfico de Galicia. Ben, a movilidade eh, na edade moderna é vese, igual que ahora, en certo modo, como un fracaso cando unha persona emigra, emigra por unha cuestión de estrés familiar. Eh, logo veremos que no caso das mulleres hai tamén, entre comiñas, estrés moral. Emigra, aquelas mulleres que emigran porque quedaron embarazadas, entón hai que marchar e eh, ter o neno en outro sitio. Non? Pero no caso de da emigración en xeral é por un estrés de carácter social ou económico, é dicir, por falta de recursos. E, lo tanto, digamos que isto eh, eh, implica todo o que se refire ao comportamento biológico de Galicia. Pero a movilidade, ademais, xenera eh, unha especie de sentimento de fracaso por parte das comunidades. É dicir, xa non xente se vai, eh, porque nos, como comunidade, estamos fracasando a hora de eh, lograr integralos en noso. Por lo tanto, a movilidade está conceptuada como algo perigoso en sí mismo. A parte do que acabamos de decir, a idea de que nos lugares de chegada eh, se interpreta que, que as mulleres, os homens, que se dan o, o, o roubo e o furto, y as mulleres a prostitución, a parte de ese problema, o problema de que nos lugares de partida, e nas zonas donde se dan, tamén se xeneran problemas derivados da movilidade. Mexemos este texto, de, do Padre Sarmiento eh, de 1720 eh, cando no seu famoso viaxe que fai aquí ten este texto que é un texto pouco pouco relevante porque non é, non é que diga gran cosa pero a min resulta mi utilísimo e sumamente expresivo de. no ano 1725 eh, ya en Galicia non se hallaba mozuelo que pudiese servir ni un mozón que pudiese servir de jornalero porque de 15 años arriba casi todos se pasan a Portugal, a unha mozona de Puerto de Mar le oí disculparse de non estar casada porque en sus pueblos había 300 mozadas casaderas e que solo hasta 7 hombres e estos marineros en estado de casarse. Pero tierra dentro de Galicia é máis visible a la disminución de hombres e onde mujeres por las cercanías de Portugal e de Castilla. Bueno, digamos que nos, a través dos nosos estudios demográficos, sabemos perfectamente cal é a porcentaxe de hombres ausentes na zona sobre a que él fala que é a Rías Baixas, pero ele dino nunha frase esaxera, exaxera, pero non lle faltaba razón, porque claro, eso de 300, 300 mozas para cada sete homes podía darse a circunstancia de que seguramente fora verán entonces estarían uns na sega en Castela outros en Andalucía moitos na mar e por lo tanto era verdade que a ausencia masculina era xigantesca no? cando ele escribe xa hai ausencias motivadas por eh, pola imposición da matrícula de mar e polas novas medidas militares dos borbonos Pero a frase desde o punto de vista social é impecable, porque aquí pon un santo feito de que eh, o mercado matrimonial desta, das Rías Baixas, como do resto de Galicia, é un mercado moi restringido. Entón, vamos a ver, se si non hai máis sexo legítimo que o do matrimonio, como arreglamos o resto? No? o Padre Sarmiento no mesmo texto pedía que se proibira a emigración a Portugal. E eh, como home procedente das clases superiores e rendistas e que ao fin e ao cabo vivía, vivía, a conta dos campesinos, eh, non lle interesaba para nada que os campesinos marcharan da súa terra, non? era un perigo que deixaran de pagar as rendas. Entón, ele, para impedir o, o movimento, fai uso de valores morales, porque os económicos, eh, digamos, que serían socialmente impresentables. É o que pide é que se proíba cruzar a Portugal el pernicioso chorrillo de pasar a Portugal porque se dejan llevar por la torpe lujuria de la portuguesa. Ven? O sea, o mismo prexuicio que acabamos de ver. Vale. Eh, a movilidade, por lo tanto, eh, considerase que non solamente é mala, porque as mulleres que se van poden caer no perigo, sino que as mulleres que se quedan, precisamente por la ausencia de hombres, están tamén en un perigo de disolución moral. entonces para poder encauzar o sexo a través do matrimonio ten que haber tantos homens como mulleres en edad casa de casadeira. E o problema que reflecte o pai de Sarmiento é que hai un fortísimo desequilibrio. Entón, claro, ele non, non se atreve, porque di que as galegas son encantadoras e cantarinas, etc., etc., en cambio as portuguesas eran o que eran, non di nada do problema que está vendo que é o problema da altísima ilegitimidade. Que é o que agora vamos a ver. Ben, aquí vemos outro texto, teño varios, pero non vamos a ir lendo un a un, porque son todos eh, máis ou menos eh, din o mismo. En este caso tamén eh, se nos fala do perigo que crea a mobilidade masculina, é dicir, o xente mozos novos que andan da cá para lá e que non respetan as normas. Entón, que poñen as mulleres no perigo da tentación e en las, no perigo de, de caer por un comportamento moral disoluto. E isto é unha visita pastoral de 1735 a Moraña, en donde nos fala precisamente das gravísimas ofensas que estos muchos mozuelos que, digamos, que despois de terse de ter emigrado e volto, teñen, digamos, un concepto moral bastante disoluto. Entonces, si volveran a Feligra, es de donde son nativos, pero logo, eh, claro, de onde son, aí eles comportanse relativamente ben. O problema é que o seu comportamento é malo, naqueles sitios en donde son desconhecidos. É dicir, non se sabe moi ben quen son, de as rapazas, digamos, que deixanse encandilar, é o que máis ou menos diga aquí a autoridade eclesiástica, e o que se pide é que se tomen medidas contra a mobilidade dos homens. É dicir, esta ida e vida que se considera un perigo polo contagio de costumes, máis que nada. No? Bueno, eh... Por outra banda, decimos que se considera un perigo e logo este perigo expresase tamén na literatura. Había a idea de que a ausencia de homens, isto de alguna forma tiña que revertir en que tanto as mulleres casadas, como maridos ausentes, como as mulleres solteiras, condenadas a quedar solteiras por falta de homens, tiñan que ter un comportamento eh, moral irregular. Nunha obra de Tirso de Molina, que acabo de mencionar, que é un dos que reivindica unha figura, a muller de Galega, desde un punto de vista positivo, en un determinado momento tamén ten unha certa debilidade e eh, en unha obra de teatro menor, é dicir, non é das, das grandes obras de Tirso, aparece esta frase e dicen eh, non sei sé que fallar mi madre, o xente el marido jugando, perdió o partido, son las gallegas moi francas, vuelve o marido e le pregunta como veis podido en 12 meses de ausencia sufrir tanta corpulencia? É dicir, isto fai referencia á idea de que as mulleres casadas con emigrantes tiñan fillos eh, extramatrimoniais eh, dado que a ausencia deles que non se sabían se iban a volver estadísticamente isto non se cumple son rarísimos e contadísimos os casos que temos topado de mulleres casadas que tuveran fillos evidentemente extramatrimoniais eh, moi raro topei algún alguna vez pero está claro que non o cual non quita que, que non nas houberan porque mm, probablemente Algunos dos expósitos do Hospital Real foran precisamente estes fillos de eh, eh, mulleres casadas que tuveran relacións extramatrimoniais mentre os homens estaban fora. E, o tópico reaparece de novo na literatura do século XVIII e, por exemplo, temos unha referencia de 1827 sobre un inglés que parando nunha pousada de Ourense su mulero portugués Manuel perguntou descaradamente a unha das doncellas se si os curas sustituían a los maridos ausentes con distinción e se si quedaban satisfechas a lo cual contestou aquello con gran aplomo cumplen a la perfección este era un tópico portugués estaban convencidos os portugueses de que en ausencia dos galegos eran os curas os que cumplían máis ou menos que as mulleres casadas de aquí no, podríamos traer aquí montóns de, de refráns portugueses que fan referencia a iso ben, Por tanto, temos un problema serio, que é un problema do o desequilibrio entre o número de homens e o número de mulleres a hora de casar. E que, por tanto, digamos que sería impensable un comportamento sexual tan absolutamente riguroso e ortodoxo que solamente dentro do matrimonio e isto non generará ilegitimidade. Pero para poder interpretar o que os datos que tratarei de vamos a ver agora, E temos que tamén ter en conta o modelo familiar. E Galicia ten dous modelos familiares completamente diferentes, como é ben sabido. Por unha banda, o modelo de familia nuclear, pai, nai, fillos, sin convivencia ou cosa vos, que é o prácticamente toda a Galicia, en áreas moi extremo, como é o caso da Costa da Morte, e logo temos o, o, o comportamento da antigua provincia de Lugo, hoxendía, aí aparece en escuro, que é áreas de familia ampla, fundamentalmente de carácter troncal, en donde conviven eh, hasta tres generaciones na casa. As vos, pais, e fillo casado, aparte de todos os irmãos solteiros e solteiras que, non, que era prácticamente imposible que podieran casar, porque tamén, hai que decirlo, estes dous modelos familiares correspondense con dous modelos de herdanza completamente diferentes. Por unha banda, a millora, o sistema de millora larga da área de lugo, en donde o fillo mayor ou a filla mayor Eh, reciben a meirán de parte da herdanza e o resto dos fillos eh, quedan condenados, salvo que teñan un oficio ou emigren quedan condenados a vivir na casa do irmão como, como solteiros, son estes tións que da hoxendía eh, forman parte da, da, do panorama rural da provincia de Lugo, é dicir, que non, non emigran, Acabamos no mapa de emigración vemos que esta zona eh, non ten emigración definitiva, é dicir, os que emigran volven a casa, para axudar a, a mantenza do, da casa do, que ao fin ao cabo é do, do irmão maior e eh, na outra zona que normalmente de eh, reparto semi-igualitario con millora curta en beneficio mm, nas rías baixas claramente das mulleres que son as herdeiras prioritarias no caso da Galicia da dorsal central, por tanto a área de terra de montes e daí cara arriba mulleres e hombres mitad de mitad o xa sea que en xeral un, un sistema que permite que haya moitísimas mulleres vivindo solas. E esta é a gran característica de esa zona. ¿no? Eh, temos que dar máis datos demográficos. Aquí vemos un mapa moi esclarecedor. As mulleres en Galicia casaban moi tarde. Estes mapas que están feitos a partir do censo de poboación de 1787 eh, reflecte moi ben, eh, de unha solo vistazo podemos ver no mapa da esquerda que eh, mentras Por exemplo, as andaluzas casaban no século XVIII en torno a 20 anos, como media. No caso de Galicia, a media está sobre 26, pero a media é a media de Galicia, porque nas áreas, por exemplo, das Rías Baixas, ou na área que eu estudiei, que eu é o Valdaúlla, chega a 27, 28 anos, e en algún momento do século XVIII a idade media das mulleres ao matrimonio chega aos 30 anos. Por tanto, é un matrimonio tardío. E isto hai que tener en conta agora, logo, de ver a ilicitimidade. E outro problema é o problema de celibato definitivo femenino. É dicir, a cantidad de mulleres que non chegan a casarse nunca. É dicir, mulleres de máis de 40 anos que eh, non eh, acceden ao matrimonio. A solteiría definitiva femenina era rara no conxunto do país, en torno ao 5% para a media española, en cambio é do 15,6% na media galega e en eh, algúns En cambio, a masculina está sobre o 8%, as mulleres o 15%, e en algúnas zonas de Galicia supera amplamente o 20%. Estamos nunha zona, precisamente a área de Pontevedra, toda esta zona das Rías Baixas, precisamente polo que decía o padre Sarmiento, con unha tasa de celibato definitivo sobre o 21, 22% das mulleres, e no século XIX, cando seña a emigración á América, non son un momento máis forte, moitísimo máis, moitísimo máis. Por tanto, topámonos con mulleres que... E acceden tarde ao matrimonio moitas non acceden nunca por, o, polo déficit estructural de homens que hai motivado pola emigración Habería que meter máis cousas aquí, claro, non solamente o modelo de herdanza bueno, aquí vemos, digamos, que tábuas que non vou a explicar, pero que si se ve moi ben, por exemplo, a idade nupcial femenina en distintas áreas de Galicia, a área número un eh, sería toda a área occidental pero hai, hai, zonas como a 4, que sería o interior da provincia de Pontevedra sobre 27,28 anos de media, o celibato definitivo, en algúns casos, co 20%, e sempre eh, eso vai en coordinación co tamaño da familia, en xeral a familia en Galicia de tamaño moi pequeno. Pero é moi interesante a primeira das, tabua, das, perdón, das, das cifras, porque aí é onde se ve que hai unha correlación entre o número de homes por cada 100 mulleres e a relación que eso ten co número de solteiras definitivas e como, co a edade de matrimonio da muller. É dicir, todo vai de No? Pero claro, a pregunta é, bueno, vamos a ver, e unha sociedade que se comporta así, porque non queda máis remedio, porque os recursos son os que son, como xestiona moralmente o sexo? No? Esquezámonos dos, da, da normativa, volverei logo sobre eso, sobre o que pensaba a Iglesia e o que pensaban as autoridades, Pero vamos á realidade, ¿no? es decir, bueno, E como se, se rompe con isto? Bueno, eh, a sociedade de Galega non é queda máis remedio desde o século XVIII que controlar de forma extrema o crecemento demográfico. E para eso vai a utilizar fundamentalmente o matrimonio. E hai dúas vías fora de condenar a xente ao celibato ou de facelos casar moi tardiamente, hai dúas vías que temos moi ben estudiadas. O matrimonio a cambio, o matrimonio a troco e un matrimonio entre primos e aquí temos, non en todas partes hai o mismo comportamento pero, por exemplo, a zona rica digamos que do Val da Ulla e do entorno compostelán e no século XVII o 23,8% por exemplo, en Bastavales dos matrimonios que se contraían eran matrimonios a troco é decir, dúas irmáns irmán e irmán, con irmán e irmão de outra casa, para evitar eh, partición da ardanza. No caso da Ulla, que é donde corresponde Vedra, o 30% dos matrimonios. Logo, isto conforme, digamos, que a presión demográfica vai baixando, disminuyen o número de matrimonios a troco, prenda así, a mediados do século XVIII, en estas áreas superpoboadas, o matrimonio a troco é enorme. En estes casos, eh, que son matrimonios totalmente concertados, non sabemos eh, pero dá a impresión de que non hai eh, eh, concepcións prenunciais, e eh, de que son matrimonios arreglados, igual que sucede no outro comportamento, os casos de matrimonios entre primos. Así como en estas áreas ricas non é frecuente a consanguinidade, a consanguinidade é moi utilizada, por exemplo, na área do sur de Pontevedra. Aquí temos, por exemplo, son estudios feitos por min sobre parada de hachas, de bapetán ou a franqueira, por exemplo, na franqueira, Hasta, eh, a mediados do século XVIII, hasta o 35% dos matrimonios que se, que, que, se, que se fan en esa parroquia son matrimonios entre primos. O sea, hai que telo todo controlado para controlar a herdanza e, polo tanto, para que non se partan as leiras que xa son poucas e pobres. Entón, a xente, que capacidade de libertade ten? Bueno, pois pues vamos ao problema que nos a moralidade, digamos, que non podemos medir desde un punto de vista de que ninguén da Idade moderna nos explicou por escrito como se pensaba este problema. Entón, nos temos que deducir. E nos topamos con que Galicia ten as tasas de ilicitimidade máis altas de toda España, o cual me parece que é fácil de deducir que, sendo un sistema matrimonial tan pechado e tan selectivo, porque poden casar só os que poden casar e unha morea de mulleres quedan condenadas ao celibante, a consecuencia era, indudablemente e a ilexitimidade. Bueno, no século XVII supera a ilexitimidade controlada, é dicir, a que aparecen nos arquivos, que nós non podemos controlar aquela que se oculte, digamos, non temos controlando, Serrana, na real e máis eu fixemos moitos eh, moitas cábalas e había o problema do infanticidio, pero non topamos algún caso moi aillado, moi aillado, eh, aborto si, sí, iso é máis fácil toparlos, eh, casos, casos Eh, que foron descobertos, evidentemente, a través de eso, pero eh, temos que pensar que un 7,3% de nenos ilexítimos registrados é unha tasa alta no século XVII. Vai baixando eh, ao longo da, do século XVII, baixa, e no século XVIII temos unha tasa de ilexitimidade que se modera, sobre todo aquí nas Rías Baixas, vai se moderando, e estamos sobre 3, 4%, pero hai que pensar que, por exemplo, en Andalucía non é nada raro zonas en donde hai legitimidade directamente o 0%. Non hai. Claro, en las casan tan novas e casan todas que non hai, eh, digamos, que esa estrés emocional da que vai quedar solteira. Isto hai que telo moi en conta. Pero tamén temos outro dato moi interesante, que é as concepcións prenunciales, é dicir, o número de mulleres que se casaban embarazadas. E iso está moi ben estudiado porque, bueno, o cálculo moi exixe metodolóxicamente un esforzo terrible, pero eh, eh, temolo feito en varios casos para Galicia e é moi, moi revelador. Na área das Rías Baixas as concepcións prenunciais son moderadas, entre 7%, 10%, pero conforme nos vamos metendo cara ao interior de Galicia, van aumentando e cando chegamos ás terras interiores de Galicia, a tasa de embarazos prenunciais, por tanto, as concepcións prenunciais, está sobre o 13%. O sea, que eso xa é unha cifra considerable. Eso que quere dicir? Que por moito que as familias quixeran dirixir a orquesta do matrimonio, hai, eh, digamos que, comportamentos. Dixen, ah, moi ben, sí, si, pero eu podo alterar o que para min teñen organizado os meus pais a, eh, casando embarazado co, co, como eu mozo, non? Logo volverei sobre isto. Eh, A cantidade, ou sea, son cantidades importantes, eh? porque un 13% de embarazos eh, prenunciais, máis unha ilegitimidade elevada, estamos xa ponéndonos en porcentaxes francamente altos. No? Pero vamos a, agora a ver que ainda podemos seguir elevando. A pregunta é, eh, bueno, e nas cidades o comportamento era igual? Eh, o caso mellor estudiado é o de Santiago. Pero Santiago, bueno, aquí temos un problema O interior de Lugo En donde a tasa de, de legitimidade é altísima E, no, cando chegamos ao século XIX eh, Está por riba do 16%, Porque son estas mulleres Das zonas de herdanza En favor do irmão maior Que moitas veces tiñan un fillo de solteira Porque é imposible que se casen Están excluídas desa opción ¿no? O caso das cidades é unha complicación Esta é eh, a evolución dos ilegítimos en Santiago, que en algún momento determinado, principios do século XIX, supera o 10%. Pero claro, cando vamos a ver quen son as nais, aquí non podemos que decir que era Sodoma, esto, Santiago o Sodoma e Gomorra, no? o contrario, aquí é, é o que se chama a esta emigración para o, de, da vergonza, que va, nen, mozas de certo nivel social rural, as campesinas corrientes non pero sí as fillas de campesinos fuertes e tal, que van a dar a luz a Santiago, que normalmente se bautizaban os nenos na parroquia da Corticela, máis ben caendo a tarde, temos perfectamente identificadas a moitas delas, e que son, aí por exemplo, vemos a cantidad de as eh, eh, mulleres de fora, nais foráneas, por tanto, os ilexítimos que se registraban en Santiago, como os que se registraban en Lugo, como os que se registraban moitísimo xente, eran embarazos que se resolvían dentro da de cidade para ocultar un caso de vergonza. ¿no? Aí vemos, por exemplo, que a mediados do século XVIII esta era a zona digamos que de procedencia das nais eh, solteiras que daban a luz en Santiago e logo volvían a vivir as súas aldeas eh, unha vez que, eh, que, que os rapaces. ¿no? Había aí unha tabla pequeniña que era, eh, eu fixen fai pouco un experimento de ver para saber se si estes nenos eran aceptados ou non, ver o sistema de padriñado, é dicir, que non se apadriñaba, eh, que non era un problema social e que a legitimidade era bastante consentida, ou moi consentida, hasta en que o sistema de padriñado é máis ou menos igual que dos nenos legítimos. É dicir, que non, eh, se houbera presuicio, notarías en eso, non? Bueno, nas cidades temos outro, outro dato moi claro, moi claro, de que o comportamento da ilegitimidade en Galicia está por riba da do norma, da media eh xeral e a cantidade enorme de nenos abandonados, non? Bueno, no Hospital Real de Santiago ábrese incluso en 1524. Entonces, todos coñecemos isto que era o Hospital de Galicia e que desde da época de Carlos V ten anexa unha inclusa. Digamos que con un torno que era onde se deixaban os nenos abandonados. Non temos datos para o século XVI, pero creo que é impresionante a evolución da cantidade de nenos abandonados que se acelera sobre todo na segunda metade do século XVIII. É decir, según os arquivos parroquiales, a ilicitimidade baixa no século XVIII, pero en cambio vemos que aumenta o número de nenos abandonados, non solamente os abandonados na, no torno do hospital, nenos abandonados nas portas das iglesias, nas portas das casas dos ricos. É decir, o que hai no século XVIII é que se esconde máis a ilegitimidade, é dicir, que o comportamento sexual non cambia, pero o que cambia é a apariencia social do fenómeno. E o problema dos, dos expósitos é tremendo. Temos que pensar que a finales do século XVIII entraban cada ano no Hospital Real de Santiago en torno a 800 nenos. O sea, 800 nenos abandonados. Isto era unha media diaria brutal. ¿no? Nenos ou nenas? Eh, un dato que, que, que Este este cálculo fixen eu, digamos que porque estaba empeñada en ver se si, o noso caso era idéntico aos outros e non o é. En Galicia abandonábase máis a nenos que a nenas, bastantes máis. No resto de Europa abandonábase máis nenas que nenos. Isto que quere decir, que aunque se abandonaban, a idea de que as nenas son un elemento máis positivo e eh, que non se considera que polo feito de ser abandonadas haya nelas un problema moral é o que explica que, que aquí se abandonen máis homes que mulleres. Isto é moi significativo. Eh, hai un estudio sobre a, a casa de expósitos de Ponferrado e o comportamento ao revés. Vale. Esta, estes nenos abandonados eran automáticamente bautizados nas casas na, na inclusa eh, e aí vemos que tamén o sistema de apadriñamento era o propio personal do, do, do hospital os que bautizaban a, estes nenos que logo eran incorporados á vida corriente, os que sobrevivían, porque morría máis do 70% dos que entraban. Por lo tanto, cando se real e máis eu fixemos tanto esforzo para ver se si había infanticidio en Galicia, un día dixen a Serrana Real e mira, non busques que non facía falta matar a un neno, con leválo a inclusa de Santiago, estaba máis ou menos asegurado. O sea, unha tasa de mortalidade do 70% significaba unha supervivencia mínima por evidentes razóns de infra alimentación vale entonces vamos a ver eh, antes decía que había un tópico por parte da literatura de que as galegas eran promiscuas dixen que non que ese tópico non se cumple pero acabo de decir todo o contrario desde o punto de vista da estadística porque temos a lxitimidade máis altas concepciones pronunciales máis elevadas y eh, un número de un número depósitos desaforado non? entonces parece contradictorio y no no é non é contradictorio para nada. Entón, vamos á normativa. Ben, a normativa da Iglesia é única, es decir, non hai unha normativa galera, en todas partes é igual. E eh, a normativa da Iglesia, digamos que, no caso de Galicia, teríamos que preguntarnos, bueno, é que eh, en Galicia non hai un problema eh, moral desde o punto de vista da Iglesia, ou é que a Iglesia se rinde, declarando que non se pode reprimir o que está absolutamente generalizado. Bueno, non me atrevo a dicir unha cousa nin outra. Esta é unha de tantas recomendacións eh, dos obispos que desde finales do século XVI están e antes, e antes, pero como no, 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 XVI non temos outros datos para, para poder desmentir ou corroborar o que as fontes de carácter narrativo din, non vou a falar delas, pero sí que despois do Concilio de Trento, os sínodos das cinco diócesis galegas, As visitas pastorales están sempre falando do tipo de sociabilidade e do risco que había nos muiños, as festas, as fiadas e todo isto e os lugares, digamos, que en donde a concentración de xente a concentración de xente en horario nocturno e xente nova era ocasión de eh, comportamentos eh, desde o punto de vista da, da Iglesia heterodoxos. Bueno, esta, estas mm, eh, referencias son prácticamente continuas cando unha referencia se repite moito sencillamente que as normas non se cumplen nunca. Xa está, unha norma que sempre se, se repite é porque non se cumple, non? A, o tema das fiadas, por exemplo, é moi insistente na segunda metade do século XVIII. Bueno, claro, porque nunca tanto, tanto liño se fiara en Galicia, entonces había moita máis ocasión para iso, non? Eh, pero na, século, na segunda metade do século XVIII aparecerá un perigo novo e eran o, a proliferación de feiras. O xa que, a parte das romerías, as feiras. É dicir, a feira é a festa, a parte da a, o matiz mercantil, mercantil que evidentemente ten, a feira é o novo tipo de festa, en donde a iglesia non ten control. A iglesia pode controlar as romerías, eh, pode eh, as pequenas peregrinacións dunha noite que non lle gustaban nada, ah, este, cando se iba, non sei, a Santa Minia a pasar a noite, porque tedes que pasar por a noite, e, e por a mañan, non, para evitar o perigo, pero eh, a, a feira queda fora do control da Iglesia. En cambio, prolifera moitísimo na segunda metade do século XVIII e aí, donde está o perigo, realmente unha das cousas que axuda. A parte de outros elementos que vamos a, a mesturar agora. ¿no? Por lo tanto, digamos que condenas por parte das autoridades eclesiásticas hai moitísimas e das autoridades civiles. En 1747, a Audiencia de Galicia proíbe que as galegas vayan nas Nas, a sega en Castela porque iso daba lugar a promiscuidade pero bueno, en 1762 resulta que hai que darlle permiso porque a mau de obra interesaba nas explotacións agrarias de Castela entón houve que mirar para outro lado e deixar os principios morales en beneficio da, dos contratantes de mau de obra de Castela e as autoridades miraron para outro lado porque eh, había que cumprir que esa xente fora no? e Quen era capaz de poder reprimir esto? Bueno, na, na, na vida personal da xente é moi, moi difícil establecer ningún tipo de represión. Cal foi o papel da Inquisición en Galicia? Bueno, a Inquisición en Galicia é o tribunal máis débil de toda a Coroa de Castela, o máis tardío en instaurarse, o que ten menos actividades eh, e non era esa a súa preocupación. Pero sí que hai algúns temas que aparecen na primeira das fases, porque a partir de 1620 decae moitísimo a actividade da Inquisición e, por tanto, digamos que son sempre casos moi puntuais. En calquer caso, 1049 casos entre 1562 e 99 non é moito, pero menos son 1154 casos entre 1600 e 1700. Os casos eran fundamentalmente de heterodoxia religiosa, non? E os relacionados co tema que aquí nos afecta, é o caso da bigamia, que é un problema que preocupaba, son fundamentalmente eh, casos de homes que casan estando fora e entón descúbrese que o volver que, que se casaran estando en Andalucía ou en Castela, os casos de solicitación, é dicir, aqueles que se dan no confesionario, os casos de bruxería, en donde casi sempre hai a cuestión dos aquelarres e de que das bruxas casi sempre son alcahuetas, non? hai, eh, e logo as eh, ficticias e ensoñadas relacións co demo, que sempre se, saen a colación en estes casos, pero son moi poucos. En total, eh, casos que afectaran a mulleres en todo o século XVII son 43. Por lo tanto, eh, nimio, son moitísimo máis os de homens, de ames, e os comportamentos sexuais que son os casos de alcahuetería, de, de rufianismo e tal, que van desaparecendo paulatinamente. Realmente non é aí donde eh, se resolve o problema, senón nos tribunales civiles. Pero, antes de falar dos tribunales civiles, teño que mencionar esta cuestión. En Galicia, aunque non en exclusiva, pero eh, sempre que explicamos isto fora, dino, no, isto non no hai algo en Italia e en Francia que a cuestión da espontánea ou a obligación de espontanearse. Non sei se, é, se, se coñece por parte do público que é a obligación de espontanearse. En teoría, eh, hai en determinadas áreas de Galicia, non sabemos se si en todas, pero dá a impresión de que é bastante generalizado, a obliga por parte das mozas que quedaban embarazadas, decilo, publicamente. As mozas solteiras que estaban embarazadas tiñan que declararse eh, embarazadas. Bueno, aquí temos eh, como Somoza de Monsurío, en unha obra que se titula Estorbos y remedios de la riqueza de Galicia, en donde se fala moito do problema dos expósitos, explica o que é a obliga de espontanearse. Dice, lleva por objeto la precisa conservación del fruto, porque muchas de estas mujeres, para no hacer público sus deslices o porque les faltan los saberes para los comunes gratificaciones, emprenden la tragedia más detestable. Estás referiendo a aborto, evidentemente. Algunas se hacen abortar con artificio, otras dejan a sus hijos en las calles y en los montes. Eh, esta interpretación de, de Somoza de Monsoriú, sempre siempre adimos por Boa, e de cada vez que topábamos escrituras de espontánea e aparecen en algúnas zonas por centenares, porque claro, con semejante tasa de ilegitimidade é fácil pensar que había moitísimas escrituras deste tipo, ata que, reflexionando sobre ese tema, un día, Serrana Máis, digo un día porque foi unha conversación personal entre Serrana Real e Máis, e dixemos, vamos a ver, e isto que di Herbella de Puga, que é outro ilustrado, cando fala da legislación galega, dice, eh, Eh, o millor resulta que a espontánea é algo positivo. Para decirse que viven lujuriosamente, las mujeres é preciso que manifestamente usen la torpeza o que sean mancebas de uno con publicidad notoria y hai evidencia de deshonestidad. No de outro modo, porque la que tuvo un desliz ou unha fragilidade, aunque hubiese parido, si después vive con recato e honestidad goza do beneficio das leis. O sea, a espontánea era algo positivo, unha vez que unha que unha moza solteira declaraba que estaba embarazada e que prometía que eso fora fruto de un desliz, digamos que ninguén se podía, podía agredir nin verbal nin físicamente e quedaba defendida pola lei e polas autoridades a, a, cambio dun compromiso de non repetir antes decía unha forte ilegitimidade ilegitimidade que non falei para nada de prostitución non vou falar agora aquí hai unha lixeira ou sea, unha certa referencia a iso sempre cando non vivan con torpeza non? ¿Cantos casos hai de reiteración de fillos ilexítimos? Bueno, a cuarta parte dos ilexítimos eran eh, segundos ou terceiros fillos de mulleres solteiras. Pero, polo que podemos comprobar, non se trata, salvo excepcións, de casos de prostitución. O normal é que tuveran un segundo fillo de solteira se lle morrió primeiro. Eso que quere decir? E con isto imos solucionando o problema desa de fortísima ilexitimidade. En unha sociedade en donde a de parte dos hombres emigran, os fillos de solteira son unha solución social. Eh, o cuidado na vellez e oh, alguén ten que heredar o que ti tes o que gañaches. Eres solteira, daches a lexítima de teus pais, gañaches algo, tes unha casa, tes unha terra, e iso ou vai para os sobrinhos, se tes un fillo de solteira, é para ese fillo. E iso é incontrovertible. E é así. De aí que non se consideraba eh, o ilícito como algo que fora moralmente condenable. Iso ¿no? era máis ben un producto urbano. Ahora sí, no momento en que había reiteración con mala intención, eso interpretase como prostitución. Y vamos, por lo tanto, digamos que checando ao final, para falar da prostitución en Galicia. Bueno, Galicia, con un noventa tantos porcento de población rural, eh, a prostitución rural é prácticamente imposible eh, localizala. Salvo denuncia específica das autoridades, o certo é que eh, eh, o exercicio da prostitución por unha muller, dúas, en unha parroquia, eso é casi imposible que aparezca na, aparezca na documentación. Non? Aquí temos un, un, unha admonición do arzobispo don Francisco Blanco de Salcedo, que foi arzobispo de Santiago, e que é o que un dos primeiros que despois do Concilio de Trento aplica aquí a normativa e entonces explica que Eh, bueno, dá unha orden perentoria de que haya que denunciar os casos, digamos que, de comportamento reiterado. Entón, marca moi ben aqueles lugares en donde se consideraba que podía haber un exercicio de prostitución, que son, por suposto, de sempre, tabernas, mesóns, podegóns e casas de pousada. Pero logo, eh, topamos moi raros casos. Por exemplo, este un que topamos en, en, en San, Nese, San Andrés de Barrantes, en unha visita pastoral, eh, digamos que, o mayordomo da parroquia denuncia que na feligresia había dúas mozas de mala vida logo si, sí, topamos algún caso aillado en, casi sempre en lugares onde había unha feira constituída que había unha feira mensual ou así pero se digo casos moi aillados entón, digamos que para a prostitución propiamente dita, temos que ir a Galicia urbana, que tamén existe por pequena que fora ¿no? e aquí topámonos en Galicia exactamente igual que o resto do país non? ata finales do século, ata 1623, que quedan proibidas as mancebías, eh, era perfectamente factible, e isto heredase da edade media, que houbera mancebías urbanas, casi sempre eh, dependentes do, do eh, goberno municipal, máis que nada para ter controlada as prostitutas en unha casa, dúas ou varias, as que houbera que ter, porque no século XVI temos que pensar que empezan a ver un problema grave, sobre todo a finais que é o problema da sífile. Mientras tanto, non, eh, pero o problema da sífile é un problema que se vai eh, sendo cada vez máis grave. De feito, don Francisco Blanco, o arcebispo de Santiago que acabamos de ver, cando foi o obispo de Ourense, que o fora antes, logo é o obispo de Málaga, e logo de Santiago, eh, crea xa un pequeno hospitaliño de sifilíticos en Ourense, en Málaga outro, e cando chequen a Santiago a súa gran creación será o Hospital de Sifilíticos de San Roque. Por lo tanto, hai un problema serio de transmisión sexual que eh, as autoridades civiles e eclesiásticas son perfectamente conscientes de que é algo novo e que é algo que tratar de curar, porque era unha enfermedad que se curaba. Entón, eh, digamos que, Eh, tanto en Pontevedra, por exemplo, temos perfectamente constatado unha mancebía durante todo o século XVI, controlada polo municipio, o cual incluía a fiscalidade sobre ese, o exercicio da prostitución. É ¿no? dicir, con eso evitábase a prostitución libre e o escándalo nas rúas. O sea, é preferible o encerro. En Santiago houve varios intentos tanto o Cabildo Catedralicio como eh, o municipio estuveron de acordo en crear unha casa de prostitución fora da muralla, exactamente igual que en, en Pontevedra, pero non chega a construirse nunca. Son o sea, no caso de Santiago é moi, moi peculiar porque houve intentos por parte do municipio de facer unha macería e non se fai. E a partir de 1623 é imposible porque queda proibido por parte de Felipe IV. No? Fracasara o sistema de encerro, entonces hai que rendirse a evidencia da prostitución libre. E aquí temos que nas ordenanzas municipales de Santiago, como en calquera ordenanza municipal, está previsto eh, máis ou menos cal era o problema, os problemas fundamentais que era, sobre todo o problema dos eh, os que chamamos prosenetas, pero non outro, son os rufiáns, e os dos que chamaban nais de mozas, que son estas mulleres que normalmente eran regatonas, que se dedicaban ao mercadeo polo día, e que no contacto que tiñan con o mundo rural, captaban a mozas que tuveran un embarazo ou mozas novas que estaban en precarias situación económica e que traían na sociedade convencidas de que iban a traballar no servicio doméstico e automáticamente levaban as a prostitución. No, isto era un feito ben coñecido, os lugares en donde esta, este, este, tipo de prostitución se concertaba eran tamén moi coñecidos, non solamente tabernas e mesóns, sino tamén, por exemplo, os macelos, é dicir, as carniceirías, por qué? Porque estaban abertas durante a noite para que se aireasen, e logo ruas escuras e, por suposto, as casas das costureiras, en donde había eh, unha certa relación sobre todo dos homes de clases altas coas mulleres de clases baixas que sabían perfectamente que tiñan unhas precarias condicións económicas ¿no? e, por tanto, utilizaban unha vía, se se quere, un pouco máis inocente. Aí aparecen edades, como, por exemplo, a dos 12 anos. ¿no? 12 anos eh, que, que, bueno, se, que, que se trate de evitar porque os casos de relacións con nenas eh, están, son fáciles de, de constatar. Antes, esquecime de contar unha anécdota que é moi ilustrativa, Eh, a finales do século XVI e principios do século XVII, os dous inquisidores maiores de Santiago estaban os dous amancebados con nenas de menos de 15 anos, co cual, dificilmente, iban a ter ningún control sobre a moral dos demais. No? Eh, entón, cando eh, aparecen nas, nas declaracións das, das mulleres chamadas a declarar precisamente porque tiñan casos de amancebamento. Elas decían que non veían onde estaba o problema se si un home libre e unha muller libre tiñan relacións onde estaba... No, no, elas non veían o problema, o inquisidor tampouco veía, sobre todo un deles que estaba eh, amancebado con unha muller casada e que chegou a ter a osadía de poñela a presidir o Tribunal da Inquisición. ¿no? Eh, foi fulminado, pero o seu sucesor, o que quitou do sitio, fixo exactamente igual, e liouse con unha nena de 14 anos e logo con unha novicia do convento de Sampaio ante altares, o sea que con esos principios morales a boas horas iba a poñerse a facer control ninguno. Por tanto, digamos que quen tiña o seu cargo a represión utilizaba os mismos mecanismos. Pero, digamos que Santiago era un problema non pequeno porque as fontes reiteran moito que é unha cidade universitaria. Entón, a ciudad, un problema de moitos homens novos de condición socioeconómica elevada, eh, claramente prepotentes e que utilizaban esa prostitución urbana xunto co resto dos grupos sociales que recurrían a él. Pero o problema vai a ir derivando cara a outros núcleos eh, novos, fundamentalmente Coruña e Ferrol. Eh, a mediados do século XVIII eh, eh, a, a, hai unha idea moi clara de que hai que empezar a reprimir o que se considera que está cada vez máis estendido que é a cuestión da prostitución. A primeira reclamación fai na Coruña, de que o barrio da Pescadería, que era o barrio de expansión da Coruña, empeza a denotar abundantes casos de prostitución, donde Coruña é a primeira que dá, a cidade que dá a voz de alarma e que propón abrir unha casa galera, é dicir, unha casa de recollida e de reforma das prostituídas. Pero, eh, claro, Coruña non tiña medios económicos para financiar eso e Coruña dependía eclesiásticamente do arzobispado de Santiago, co cual o arzobispo Bartolomé Rajoy Losada eh, abrirá a Casa Galera en Santiago. Casi non merece a pena a falar dela, porque aunque a idea era boa, recoller as mulleres, darlles un oficio e logo, eh, unha vez eh, adaptadas de novo a sociedade, eh, poñelas no tecido laboral, fracasa a financiación pola mala inversión que se fai do dinero e a Casa Galera chega a abrirse, pero nunca funciona que mínimamente ben, non? Eh, pero Coruña tiña un problema xa maior. Xa maior. E o problema non era tanto a prostitución como o que vamos de ver a cantidad de nenos abandonados. Que eso era o problema máis grave. Pero eh, o problema grave, grave, de verdad, será Ferrol. Ferrol pasa de ter 5.000 habitantes a mediados do século XVIII a 26.000 en 1787. Dos cuales 80% eran homes. Eran xente da marina, da milicia e, sobre todo, traballadores eventuales. Moitos deles vagamundos, reclutados pola coroa para traballos de forza dentro da, do arsenal e para o exército. O exército e a marina eran consentidores claros porque, de alguna forma, esa xente nova tiña que, digamos, que expandirse. E, claro, o número de prostitutas que chega a ver en Ferrol chega a ser un problema de orden público serio. ¿no? Aí temos dous informes, un, por unha parte, o alcalde, o alcalde civil de Ferrol, eh, que era unha autoridade previa e anterior ás autoridades militares, as autoridades militares miraban para outro lado, E vemos aquí o alcalde aseguraba que os pegaba, de Sodoma e Gomorra fueron menores de los que los de esta villa de Ferrol e de sus confines a causa de los infinitos amancebamientos, partos e desórdenes cometidos por los individuos de la jurisdicción de vuestra excelencia está allí escribiendo o comandante de Marina. E logo, un informe do alcalde, xa que non lle fai caso o comandante de Marina, eh, escribe ya a Real Audiencia de Galicia, o gobernador, que hai moche dumbre de mujeres e niñas e mozas que se emplean en vender fruta e castaña desde romper el día hasta las 9 e de la noche por tabernas a, a guardanterías, cuarteles, presidio, calles, esquinas e rincones de mala educación que resulta deste de abandono de los padres para con sus hijas acostumbrándose a beber en demasía vino e aguardiente e cometiendo outros excesos. O problema era que estas eh, eh, rapazas que, que se prostituyen en Ferrol, o alarmante é eh, o cambio que hai en elas. Proceden de fillas, fundamentalmente de labradores ou de pequenos pescadores, e son nenas de entre 13 e 15 anos. E isto que escandaliza a, a autoridade civil. Digamos que era algo, se si se quere, novo, frente a esta ilegitimidade de, de mulleres de 30 anos que tiñan un neno Eh, eh, digamos que excluídas do matrimonio teñen un neno que se convirte en certo modo na súa axuda con esto outro que o que pon a vista un problema moral dicir, bueno, hai pobreza tanta que chega a decir un momento o alcalde que xustifique que se prostituya unha nena de 12 anos digamos que esto é a interpretación de iso. pero claro, a pobreza era tanta e máis no? e sobre todo a facilidade con que recorría Ferrol o diñeiro metálico digamos que é unha cidade onde a xente vive de soldos, de salarios, non é unha cidade rendista e tradicional como Santiago, ou como Mondoñedo, ou como Lugo, ou como Ourense. É unha cidade en donde o diñeiro corre con facilidade, en que ten ese diñeiro é xente nova e eh, de paso. Xente de paso que está aí, que procede de Andalucía, que procede de, de, do Levante, que vai marchar ao cabo de dous, tres anos e dos que nunca se vai a volver a saber. No? Entón, temos un problema que saltou do moral ao social. E para... me parece que teño que ir concluindo, non? Eh, vamos a concluir, digamos, que, eh, co que antes mencionaba. O problema de que eh, esta novo, este novo comportamento, é dicir, unha cosa é eh, a ilesitimidade rural, a relativa eh, digamos que heterodoxia moral de Galicia, que ven eu chamo moral utilitaria, é dicir, é preciso eh, é convinte ter un neno se te vas a quedar sola para sempre eh, e esta outra cousa que é digamos que é a, ah, o que procede da frecuentación sexual fora de, dos cánones da, da, da ortodoxia e o problema da sífilis decía antes, un problema que part, eh, detectase antes de 1570 pero que medra medra, medra e aí vemos o ritmo de entradas de enfermos no hospital de sifilíticos de Santiago. Temos que pensar que era hospital central de, para toda Galicia e estos son as que no, vaya, é imposible calcular a xente que estaba eh, afectada pola enfermedade e que non chegaba a entrar nunca. No? Eh, anque non truxen datos para explicarlo, quen entra neste hospital é bastante diferente do que entra no hospital real. Así que no hospital real de, de Santiago, a, a maioría eran homes enfermos, en este hospital de sifilíticos a maioría son mulleres. Non son mulleres da prostitución, son mulleres casadas, contaxadas polos seus maridos, fundamentalmente. E mulleres solteiras que, en relacións ocasionales, adquiriran a sífilis. Entón, eh, vemos aí o moito que aumenta na segunda metade do século XIX. Entón, para ir pechando o círculo, que abrín desde o comezo non é que haya un cambio de moralidade, é que hai moitos cambios, sobre todo, a aceleración da mobilidade masculina. Eh, a emigración é cada vez máis intensa e máis frecuente. A presencia de xente de fora, sobre todo corpos do exército, cosa que antes non había, eh, traídos para Ferrol, para o Arsenal, que unha vez que remetaban as campañas, logo salían de Ferrol e eh, para salir, atravesaban Galicia para sair, a imposición da matrícula de mar que facía que os homens da costa de Galicia se enrolaran por obriga necesariamente na armada e que estando fora contraían enfermedade e traían a para aquí e por tanto digamos que na segunda metade do século XVIII todo se acelera vale. entón non é que haya nin maior nin menor promiscuidade sino que a frecuentación da xente pola xente a mobilidade fai que o fenómeno se intensifique Este é o mapa de procedencia dos sifilíticos de, do Hospital de San Roque, que, como vemos, o que vai é densificándose. ¿no? Eh, a a sífile curábase. O sea que, desde o século XVI, sabíase perfectamente que era o remedio e, por tanto, no Hospital de Santiago a cura era moi efectiva. O problema é que, eh, estudiando as listas de dos enfermos, vemos que moita xente reitero o ano seguinte, reitero o ano seguinte, reitero o ano seguinte, porque, claro, por exemplo, no caso dos homes, non bueno, había nenos e nenas que tiñan que ser, porque no parto moitísimas mulleres transmitían a sífile aos seus fillos. Entón, vemos entrar familias enteiras en este hospital. O sea, Unha cosa absolutamente dramática. Eh, pero no caso dos homes solos, eh, despois de estar en, en, pechados neste hospital durante tres meses, o primeiro que facían era salir as casas de prostitución. Con o cual, o problema reiterábase, reiterábase, por eso o problema foi a maiores, a maiores, a maiores, hasta que chega, bueno, a medicina química no século XIX, no? E, digamos que, eh, para concluir, eh, aqueles tópicos que veíamos ao principio non deixen de ser tópicos literarios que hai que facerlle un caso do que son, tópicos literarios. Eh, pero eh, o que vemos aquí na sociedade galega eh, non é eh, algo non é extraordinario é un comportamento digamos que de moral utilitaria as galegas por ter máis fillos de solteira non eran máis promiscuas nin por casarse embarazadas eran máis promiscuas nin nada, nada por o estilo é simplemente que hai un feito estructural que é a ausencia masiva de homes un sistema en donde pola herdanza, as mulleres heredaban igual que os homes e podían vivir solas, o 21% dos fogares en Galicia estaban dirigidos por homens e moitísimos des escasos son mulleres solteiras vivindo de sobre sí. Poden facer perfectamente. Entón, digamos que un fillo de solteira é unha, unha realidade que deriva de, da cantidad de, de homens fora. Ora ben, está claro que non todo é igual e ou ben por necesidade material ou ben por ocultar o feito dun embarazo, o número de nenos abandonados medran sistematicamente e mede tamén sistemáticamente o efecto da sífile nin cambia o comportamento das autoridades nin cambia nin outra cosa e o que eh, me parece que é o que podemos concluir o discurso moral da Iglesia ten un efecto moi limitado moi, moi limitado en unha Galicia tremendamente analfabeta en donde quen tiña que impartir ese discurso eran os curas párrocos das aldeas que a súa vez tiñan fillos pois pues dificilmente, o inquisidor que acabamos de mencionar, dificilmente ese discurso eh, se podía aplicar se o exemplo non iba da máu. No século XVIII, o clero parroquial está mm, xa moi controlado e o seu nivel educativo moi alto, pero o problema non está nese clero parroquial, sino nos patrimonistas, capellans, este clero expectante que vivía polas parroquias sin facer absolutamente nada e que tiña un comportamento totalmente disoluto. Entón, digamos que a xente do común non, diferen, non diferenciaba como en Santiago, era tamén difícil diferenciar entre un coengo que teña varios fillos e que, que, por moito discurso que dera eh, no, no púlpito da catedral sobre a moralidade, si logo tiña, como me pasou a min, que cheguei a ver un, un coengo que recoñecía en sucesivos codicilos, decir, de conforme se lle acercaba a morte, iba recoñecendo cada vez máis fillos e unha vez topei un codicilo que era ah, esquecerase-me que tiña unha filla cunha moza da Rúa de San Pedro. O sea, era a séptima que recoñecía, non? Pero, bueno, tamén era un caso un pouco especial e, portanto, digamos que quen tiña que impoñer o discurso non estaba en condicións de impoñer e nin as autoridades civiles nin as autoridades eclesiásticas pero eu creo que máis ben pasa aquí, como por exemplo no caso das Islas Baleares que as autoridades decidiron que era imposible controlar isto entón, dixo, bueno, vamos a controlar o que sea máis perverso a alcahuetería, o prosenetismo o abandono, o infanticidio co aborto e o resto miremos para outro lado. E nada máis, moitas Gracias.